Pedro Blanco destaca a inversión do Concello de Ribeira coa incorporación de 13 postos da Policía Nacional. A seguridade e a falta de vivenda pública foron os asuntos que tratou o alcalde de Ribeira nunha reunión esta semana co delegado do Goberno en Galicia, Pedro Blanco, e a subdelegada María Rivas tema da seguridade, dentro do Concello de Ribeira, chegamos xas máis de 5.500 asinaturas que recolleu a propia veciñanza para demandar un maior número de axentes da Policía Nacional e trasladamos a necesidade de incrementar no posible ese cadro de traballadores da Comisaría de Policía, porque sabemos que actualmente hai 59 de 67 que hai que podría haber no total de que, que está recollido na, na legislación para unha comisaría como a de Ribeira que se inaugurou no 2022 cunha inversión estatal de máis de 3 millóns de euros, feito que salientou Pedro Blanco pondo de relevo a aposta pola seguridade cidadá en Ribeira, que queda e simplificado no aumento en 13 efectivos ao persoal policial. Eh, trasladamos a necesidade de seguir colaborando de maneira estreita entre a Policía Local e a Policía Nacional para garantir a seguranza viaria e a seguranza cidadá no noso Concello, eh, ao que mostraron boa sintonía e agardo que, poida, que podamos ter unha reunión aquí en Ribeira para que podan ser coñecedores da situación e da realidade que temos no noso municipio de maneira pois, pues, mai, o maior, a maior brevidade posible. Non? O rexedor ribeirense tamén aproveitou e puso sobre a mesa o problema da vivenda pública no municipio. Por della necesidade de que no Concello de Ribeira hai unha demanda alta de, de vivenda de promoción pública. Hai actualmente veciños e veciñas que non están atopando vivendas en réxime de alugueiro asequible para poder vivir e traballar aquí durante os 12 meses do ano e non só de maneira estacional con vivenda turística. Nese sentido, fixen unha proposta na que a Sareb transferise esas vivendas tanto o Concello de Ribeira como a Xunta de Galiza para que se poidan eh, disponer a prezos asequibles para toda a poboación que decide vivir e traballar en Ribeira durante todo o ano para que podamos ter un parque público de vivendas que, que permita ter unha oferta ampla eh, e asequible para toda a poboación. Luís Pérez agradeceu finalmente a disposición do Goberno ante estas demandas mentre se agarda unha próxima reunión xa en Ribeira.